O Estadio Municipal da Fieiteira en Ribeira acollía esta pasada fin de semana, nas xornadas do sábado e do domingo, o torneo internacional con Galsa de fútbol base Concello de Ribeira para as categorías Benxamín e Alevín. A cita reuniu a un total de 53 equipos, algúns deles representantes das mellores canteiras a nivel nacional e internacional, como é o caso do Porto, o Benfica, o Villarreal, o Betis ou o Atlético de Madrid. Foi precisamente este último club, o Atlético, o que se levou a vitoria na categoría Alevín, despois de impoñerse nunha final moi disputada ao Villarreal. Os madrileños vencían na quenda de penaltis, despois de chegar ao final do encontro empatados a 0. En canto á categoría Benxamín, o triunfo foi para o Porto. O equipo luso vencía na final ao Betis por un claro 3-0. O torneo volveu a estar de 10, tanto pola organización como polo éxito de público nas gradas. A fronte dun amplo cadro de colaboradores que traballaron arreo para que non faltase nin o máis mínimo detalle, Julio Mariño, que esta mañá se mostraba exultante co resultado obtido. No capítulo de agradecementos volveu a mostrar a súa satisfacción polo apoio recibido por parte das empresas colaboradoras, en especial a Congalsa, principal patrocinadora do torneo, así como tamén o empresario Ramiro Carregal, que a título persoal tamén colaborou co evento. Mariño tivo tamén palabras de agradecemento para o Concello, a través do Servizo de Deportes, e para o Club Cidade de Ribeira, pola implicación mostrada co torneo, que se está consolidando como un dos máis importantes de fútbol base a nivel nacional. A cita tivo tamén un retorno económico importante para a zona, xa que case todos os hotéis da contorna estiveron completos durante toda a fin de semana. Pero ademais do deportivo, o torneo ten un marcado carácter solidario. Nos próximos días, unha vez realizado o balance de ingresos e gastos, darase a coñecer a cantidade recadada a través da venda de entradas e rifas que irán a parar na súa totalidade á Fundación Aladina, que traballa no coidado de nenos con cancro.